Na primeira parte tuvemos unhas ocasións, metimos un gol, pero eles reaccionaron moi rápido e a nós costounos bastante, porque este campo é algo pequeno e a salida de balón complicóusenos. Despois, na segunda parte, xa supimos asimilalo mellor, viñéronse arriba, deixaron huecos atrás e supemos aproveitar as nosas ocasións. Tiña un compañeiro diante, cando vin o hueco cara a dereita dixen que tiña que ir para ali e parena. Despois o tiro a bocajarro, pois estaba o dianteiro contra min e sacar o pé rápido e estar atento. Algo nervioso, pero vámoslo sacando e síntome bastante ben, apoiando no primeiro equipo e tamén axudando no segundo cando podo.